Ola, boa tarde. A Garda Civil busca o autor do atropelo mortal que acabou coa vida dun home de 79 anos esta mesma madrugada en Vilanova de Arousa. Falecido quedou tendido na estrada e os sanitarios non puideron reanimalo. O condutor que o levou por diante fuxiu. Fin de semana de calor pesado, de calmucio tamén, de fortes trebóns. A masa de aire quente que fai subir estas temperaturas provén do norte de África e trae algo o que non estamos afeitos, o posahariano, Demetrio. Sí, nada afeitos, eso notase no ambiente, sensación de calmuza, como dicíades agora mesmo, e as previsións apuntan que ao longo de toda esta xornada superarán os 30 graus de longo en moitos puntos da nosa comunidade. Levámoslo padecendo e vamos ter que seguir aínda nas próximas xornadas. As empresas e os profesionais que se dedican á limpeza de fincas non dan abasto estas semanas. O 31 deste mes remata o prazo legal que establece a Lei de Prevención de Incendios para ter limpa de maleza as fincas próximas a vivendas e núcleos rurais. O exceso de chuvia deste inverno fixo que os traballos de limpeza comezasen máis tarde, o que provocou tamén que haxa máis biomasa que limpar. Moita finca non se podía entrar polo tema de moita agua. E despois, ao final, claro, ao final vas retrasando, vas acumulando o traballo e ao final desbordas a maleza. Estamos nese momento do ano en que as zonas do país que teñen vides empezan a recibir visitantes para gozar dun tipo de turismo relativamente recente e de coñecer tamén as adegas. Como cada primavera, as denominacións de orixe vitivinícolas abren as súas portas. Esta fin de semana, adegas da Ribeira Sacra e das Rías Baixas organizan visitas guiadas de balde e outras actividades. Porque vimos todos os anos. Están moi ben e xa chega o mes de maio e hai que vir ás xornadas de portas abertas. Moi ben, moi interesante, unha experiencia moi bonita, a adega moi, preciosísima e además acompáñanos que temos un día espectacular, moi ben, e o viño moi bo. Comezamos o Galicia Noticias deste sábado en Vilanova de Arousa. Un home de 79 anos morreu de madrugada na parroquia de Tremoedo tras ser atropelado por un vehículo. Un vehículo que non se detivo a auxilialo e que despois fuxiu do lugar, Iria. Sí, o sinistro producíase contra as 2 da madrugada neste punto da estrada PO 530 a altura da parroquia de Tremoedo. Foi un particular quen alertou a emerxencia e relatou que vira como un coche arrollaba a vítima que quedou tendida no asfalto e ese coche seguía a súa marcha sen pararse a prestarlle axuda. Ata aquí desprazaron os axentes da Garda Civil e tamén sanitarios de emerxencia que nada puideron facer por salvarlle a vida ao home, un veciño de Vilanova duns 70 anos. Din os veciños da zona que adoitaba desplazarse a pé, pero que sempre levaba posto chaleque reflectante que ademais camiñaba polo arcén. Grazas, Iria. A Garda Civil detivo 3 persoas en Noia durante o rexistro dun punto de venda de droga que quedou desartellado. Os axentes do posto de Boiro tamén comisaron outros obxectos que roubaran os detidos. Por exemplo, a caixa registradora dun bar valorada en 10.000 euros que agocharan soterrándoa no xardín. A operación policial denominárona patineta, porque os detidos ían pola vila en patineta ou bicicleta para, presuntamente, entregarlle a droga aos compradores. Os veciños do barrio de Paredes e Mondariz levan anos desesperados polo mal estado do firme da pista que sobe ás súas casas. Está moi deteriorado, queima os neumáticos, din, e estraga os baixos e a suspensión dos vehículos. Aseguran que servizos como os taxis e a repartición de pan e de butano xa lles están poñendo trabas para ir alí, as ambulancias non chegan, teñen que baixar o enfermo en Padiola. Son apenas 100 metros os que precisan un novo asfalto. Os veciños deixanse as rodas aquí. Cando chove, os neumáticos sofren máis e ás veces empezan a fumegar. Iso afecta a todo, as rodas, a patina, empeza a fumegar aí. Estou farta porque eu teño que subir todos os días e teño que medir ben como subo, que a veces vou aí como se fora encima dunha cabra, é que é verdade. E atrás o levou da dirección que lle fallaba un pouquiño aí, debe ser dos baches, e tuvo que estar o taller e tal. Do chove xa casi nin podemos subir. Temos que arrimarnos moi ben así por unha esquiniña, pero claro, como hai tamén follas, patínanos moito o coche, a veces hasta nos bota fume, que non é broma. Os do butano, panadeiros, taxis ou repartidores poñen trabas para subir.
Mesmo o avó de Alejandro tiña que ser trasladado en Padiola porque a ambulancia non daba subido. O panadeiro xa non quere subir porque di que, bueno, calquer día queda o coche aí tirado, o do butano tamén, bueno, en fin, algún repartidores cando veñen a traer algún paquete xa me din, non, eu coa furgoneta grande non podo subir, baixade se queredes a recoller o paquete. Cando o meu abuelo estaba vivo, el faleceu fai uns 3-4 anos, imagínate, xa vai tempo, a ambulancia tampouco podía subir. Non subía ambulancia? Nos días de chuvia patinaba e algunha vez tuvimos que ir con el. A Padiola? Sí. Nalgunha ocasión o Concello botoulle algo de grava que asiña se desfixo. Na zona en xeral as subidas aos barrios están bastante mal coidadas, rodeadas de mato e co firme en mal estado. Nalgúns lugares os veciños botaron masa para encher os ocos. Cando se achega a romería da Franqueira, ás veces o Concello amaña algún vial, pero este ano non houbo sorte. Malia todas as reclamacións feitas no Concello, mesmo por rexistro. Atendan a isto, nun só mes, unha cámara instalada en Ribadeo multou 250 condutores que circularon por unha rúa peonil. Trátase dunha vía comercial no centro da vila, polo que só poden transitar residentes e vehículos autorizados. A cámara instalada na céntrica avenida Rosalía de Castro, en Ribadeo, rexistra unha media de 8 infraccións cada día. Ao cabo do primeiro mes en funcionamento, isto supuxo máis de 250 multas de 200 euros por circular pola rúa Ramón González, unha das máis comerciais da vila. Pero eu penso que é unha cousa de recaudación, Debese ter cuidado, pero sempre, claro, hai máis xente, ahora Ribadeo está medrando muchísimo, eu non digo nada. Igual queren esquivar accidentes ou non, pero de que é de recaudación, por de pronto, sí. 200 pareceme moito por meterte por aquí, bueno, pero bueno, as multas teñen o seu sentido, é normal, pero se non podes pagar os ten no momento, son 200 euros, Estás a detectar, bueno, pois que a cidadanía, digamos que non somos os máis cuidadosos e cumpridores coa normativa. Entonces, bueno, é normal, despois de moito tempo, sin que houbera esta vixilancia nesta rúa, pois que agora haxa máis multas, pero, bueno, hai que entender que é o traballo da Policía Local e da Seguridade garantir o bon uso das vías públicas. En máis en concreto nestas rúas que son semiponís, que necesitan un cuidado especial, que están pensadas para garantir a circulación e a seguridade dos viandantes, para tamén contribuir á actividade comercial, que para a nosa vila é moi importante. De non ser residente, para poder circular por esta rúa peonil, compre solicitarlle unha autorización ao Concello. E, en calquera caso, os condutores dispoñen de varios aparcadoiros a escasos metros. Hai moitos que fan os despistados e pasan, sí. Porque hai moitos que ten o garaje aquí, é normal que pasen, pero hai outros que pasan así pola cara. A verdade é que hai bastantes alternativas, é dicir, isto é unha rúa principal, é certo, pero non implica que haxe que pasar por ela necesariamente, porque non é así. Temos un aparcamiento pois, a escasos 50 metros de moita capacidade, o centro da vila chégase por unha vía que é paralela por nada, unha distancia de 2 minutos, e polo tanto pois, é un pouco, digamos, absurdo, un pouco de ser demasiado cómodos querer pasar por esta rúa sempre. Doutra banda, os mesmos dispositivos de vigilancia tamén serviron para detectar e multar varias persoas que non recolleron as deposicións das súas mascotas. Imos lonxe dali, os praceiros de Rianxo en Ourense queixanse do estado de abandono en que se atopa a zona. A falta de servizos e mantemento, din, fai que cada vez pechen máis postos. Neste momento son pouco máis de media dúcia os praceiros que manteñen a actividade nestas singulares edificacións. Rosa leva 45 anos vendendo no Rianxo de Ourense. Antes, madre mía, ainda hai o mellor 5 anos ou 6. Ainda estaba isto todo bastante cheo, pero... Eran ao redor de 80 vendedores hai máis dunha década, agora permanentes quedan tan só media dúcia. Miña nai leva aquí desde o ano 2012 e xa neses anos isto estaba caendo. Co paso do tempo isto non ten mantemento, nin ten absolutamente nada e non fai falta que eu diga nada. Basta ver como están os tellados, todo, non hai servicios, non hai auga corrente nos postos, non hai absolutamente nada. Como estaba y miro como está ahora y llevan tiempo así, entonces hay que mirarlo, hay que arreglarlo y animar a la gente. A xente non traballa así, que non somos tercermundistas. Nós porque xa estamos terminando, pero o que empeza non pode empezar nestas condicións. Queixanse do mal estado tanto das cubertas como do chan. Mira, eu tropecei, non me peguei a nariz de milagro. Tú mira
¿Cómo está todo? Le pasa a la gente, básicamente, porque no es la primera vez que me pasa que un señor se cae y tengo que ir corriendo a atenderlo. Aquí a nós teñenos abandonados de todo. Abandonados de todo, de todo. Aquí tiñenos que ver sacado todo o que teñen aí arriba. Tú sabes que esta hora xa non é normal que o teñan, o amianto. Teñeno. Sin pedras, sin pavimento, chove, non hai unhos desaugues, non hai un baño, non hai nada. Por ter non temos nada, pero pagamos como os outros. Unha situación que xunto ao cambio de hábitos din está a prexudicar as vendas, aínda que nestas datas incrementa a actividade polo plantío. Sí, que teñen moi bo produto e bastante bo precio. Aquí hai produto moi bo, produto de moita calidade, pero non hai infraestructuras. Hombre, arreglar isto, por isto en orden como está noutros sitios e acabar de arreglar a plaza, unha plaza preciosa que temos aí, e aí está. O acondicionamento da zona estaba incluído inicialmente no proxecto de reforma da Praza de Abastos, pero por agora nada se sabe en firme do futuro destas singulares edificacións construídas a mediados do século pasado. As empresas que se dedican á limpeza de terreos están desbordadas de traballo. Nunha semana remata o prazo legal para teren os terreos limpos de maleza e a demanda multiplícase e dentro do sector din que teñen dificultades para atopar persoal. As empresas e profesionais que se dedican á limpeza de terreos non dan abasto estas semanas. O 31 deste mes remata o prazo legal que establece a Lei de Prevención de Incendios para ter limpa de maleza as leiras próximas a vivendas e núcleos rurais. Co tema do 31 de maio de que temos que ter as fincas limpas os márgenes contra incendios, estamos a tope de traballo, entre que chove e fai mal tempo, pois non lle acorda, non nos chaman para desbrozar a finca. Despois, cando ven o bo tempo, empeza o sol, e coño, teño que desbrozar a finca, que ven o sol, pode vir o lume, tal, a denuncia, a notificación, e tal e cual. Acordan-se de nós, tarde. O exceso de chuvia deste inverno fixo que os traballos de limpeza comezaran máis tarde, o que provocou tamén que haxa máis biomasa que limpar. Retrasouse o desbroce, porque a xente, a ver, moitas fincas non se podía entrar polo tema de moita agua, e despois, ao final, claro, ao final vas retrasando, vas acumulando o traballo, e ao final desbordas a maleza. Desde finais de abril ata finais de maio é unha das épocas de máis traballo do ano. A demanda é tan alta que moitas empresas teñen dificultades para atender todas as encargas por falta de persoal. Eso hai demanda de xente, porque non hai moito quen o faga, xente que antes o facía agora está maior. Non, estamos todos igual. Chamas a quen fales con quen fales, chamas a un, chamas a outro, estamos todos igual, abarrotado o traballo. E a próxima semana, segundo din, comezará como rematou esta, con moito traballo por diante. A próxima semana a xenda completa tamén. É tan importante ter as leiras limpas como ben pechadas. Hai algunha norma? Que materiais podemos empregar nos peches? De seguida, aquí no Galicia Noticias, falamos dos muros, dos valados e das sebes das fincas. E comezamos a nosa propia viaxe en imaxes en vivo por Galicia, un pouco condicionados pola presencia do pós-sahariano, pero imos vendo porque, por exemplo, no leste da provincia de Ourense, o aire está limpo. Hoxe na rúa van chegar os 27 graus. A Coruña aguanta respiración ante o partido histórico que xoga mañá o Deportivo, do que depende o ascenso á Primeira División. Ceos despexadísimos na cidade, uns magníficos 24 graus, agora mesmo dos 26 que han a alcanzar. No centro do país, en Lalín, sofren xa a estas horas un calmicio pesado que os levou a que caese unha pequena treboada hai uns minutos. 27 graus de temperatura máxima hoxe na capital do Deza. En Portomarín, na provincia de Lugo, loce o sol con forza, tanto que rozarán os 30 graus de temperatura. Pros vindeiros días, por certo, van superar cómodamente ese dato. E rematamos en Sanxenxo, que goza hoxe do tempo perfecto para que se ategue de visitantes un sábado. Alternancia de nubes e claros, pouco vento e uns cómodos 24 graus. E que de día e de noite a calor empeza a notarse non só no interior galego, senón tamén no litoral. Especialmente nas Rías Baixas, Baiona, Nigrán ou Vigo viviron a primeira noite tropical, Raquel.
Para aliviar as temperaturas altas para ser maio non sorprende a ninguén que a alternativa en cidades como esta, como a Vigo, sexan os areais. A imaxe do día son esos primeiros chapuzóns nun Atlántico que por agora realmente refresca. E haberá que esperar para ver esta praia de Samil sembrada de parasois, porque aínda que sí que fai calor, a mañá o ceo estivo moi anubrado e mesmo caeron algunhas gotas. A calor vaise intensificar tanto de día como de noite durante toda a fin de semana. Este sábado andaremos polos 30 graus de máxima e mañá domingo polos 32 e no medio de madrugada unha noite tropical con 22 graus desas que non van deixar descansar, como a madrugada da que vimos a pasada, onde os termómetros chegaron xa aos 20 graus. Saín de noite, sí, se notase, pero bueno, agradécese tamén este tempo. Tuve calor, pero son moi simple. Son moi humilde, entón o que fago, abro as ventanas e durmo encima da roupa. Si ve moito calor agora, depois vamos a afarnos, non? É preferible que veña suaviño para disfrutar máis tempo. Un día estupendo para vir a camiñar, para pasear, para bañarse, que eu non vim preparada, se non se me hubiera dado un baño. Bueno, estas altas temperaturas van provocar terboadas con pedrazo en diferentes partes do país e a masa de aire quente trae unha consecuencia un pouco desagradable a que non estamos moi afeitos, que é a calixe que ven do norte de África, Demetrio. Sí, a verdade que se notase polas rúas, e hai que non leva mellor e que non leva peor. De feito, xe cando falábamos aquí a carón desta muralla de Lugo, decían que onte fora un día difícil por esas treboadas tamén que se escoitaban, ese pedrazo que chegou a caer en algúns puntos e esa sensación de abafamento que se está a vivir. E hoxe a situación repítese máis ou menos, de vez en cando sopra esa brisa, pero o ceo está cuberto, sucio, podíamos dicir, e ameaza a tormenta nas próximas horas. A temperatura agora mesmo ronda os 24 graus, pero sí, sigue habendo esa sensación abafante. E polas rúas, como dicíamos ao principio, hai que non agradece esta sensación de calor, pero hai que non leva bastante mal. Es verdad que para la respiración yo lo noto en alguno de mis hijos, que sí que es un pouco molesto. Eu ayer fatal, Sí, continúa. porque ademais estuve nunha casa que teño en un pueblo. Era moito peor que aquí, o sea, non vías e parece que che faltaba para respirar. A tecnoloxía forma xa parte do noso día a día, pero non todas as persoas teñen as mesmas facilidades para adaptarse ao mundo digital. Para reducir esa fenda, un autobús de formación da Xunta percorre diferentes localidades galegas achegando asesoramento sobre estas novas tecnoloxías. Necesario, cada día máis, todo o que se sepa é pouco. Utilizo moito o móvil para chamar e para que me chamen. Bueno, como moito o whatsappeo tamén. E despois o resto da tecnoloxía son parvulitos, para min. O que me dá medo do teléfono é pagar co teléfono, por exemplo. Eso non me gusta. Por exemplo, facer compras por internet non me gusta tampouco, porque hai moito roubo. Un medo é unha falta de coñecementos que evidencian a importancia de achegar a tecnoloxía ás persoas maiores. Para reducir esta fenda digital, a Xunta impulsa este autobús de formación por diferentes localidades galegas. O certificado digital dá moitos problemas. A xente non ten claro, instalado no móvil, pero dalle problemas cos navegadores para firmar documentos digitais para a Deputación, a Xunta. Se teñen que solicitar calquer cousa, pois nos veñen e nos din, isto non me funciona, e arreglámoslle. O curso está composto por 4 clases adaptadas ao perfil e ás necesidades das persoas participantes. Se son mulleres ou persoas maiores, temos un tipo de charla ou mini taller, píldora formativa, podes chamarle como queiras. Se son xóvenes, aos xoves les damos formación sobre búsqueda de emprego, formación e evolución nas tecnoloxías. Moitos dos asistentes recoñecen que cada vez dependen máis da tecnoloxía para cuestións cotiás, como pedir citas médicas ou facer trámites bancarios. Tamén tocolle algunha cousa que non conozco, pregunto por internet, leo, infórmome. Non tes que desplazarte, ou se hai xente no banco, o que sea, falas tú na casa a cualquier hora cando che convén. Eso vale moito, forre moito tempo e todo. Unha formación pensada para mudar o medo pola prudencia. Non vou ter medo, se te están chamando toda a vida e xa me intentaron estafar 2 veces, que son uns cabritos. E cando cambio o móvil, volver a programar todo, pasar todo, esas cousas, eso que máis non chego, sempre me queda algo.
E que todos, ao igual que Gloria, gocen do mundo digital. Vexo TikTok, vexo Facebook, vexo Instagram. Eu teño de todo. Moi ben, entón, miro por todo. E vexo obriga... Claro que sí, porque sobre todo o que somos é curiosos. Ben, aquí neste programa no Galicia Noticias sabemos perfectamente que hai quen se queixa e quen denuncia os veciños polos peches das súas parcelas. Xa non polos marcos, senón polos materiais que utilicen. Hoxe preguntámonos se os arames de espiño ou os muros rematados con cristais se permiten ou non. A resposta resumida é que o detalle da normativa é competencia municipal. Desde o alto vese ben a impronta do minifundio na paisaxe galega. Calcúlase que pode haber cousa de 11 millóns de parcelas agrícolas cunha superficie media de 0,25 hectáreas. Intúese entón a importancia dos peches e valados que as delimitan. O tema dos peches, dis, bueno, parece que estamos a falar aí de 4 cousas, non? Poñer 4 pedras, levantar uns arumes e punto, pero que está obviamente ese carácter vertebrador do territorio e é o que acaba dando unha imaxe desta paisaxe non tan característica nosa. Así que non se pode facer de calquera maneira. Hai normas básicas en canto á altura que poden ter muros, valados ou sebes. Nos materiais, a liña vermella e a seguridade. Non poden usarse materiais perigosos, non pode usarse materiais de refugallo, non pode haber vidros rotos, como todos temos visto tamén, non pode haber arumes de espiño. Todo eso, todo aquilo que é un risco para as persoas ou para os animais, está prohibido. Así que o arame de espiño que tantos kilómetros tivo e ten aquí está en desuso. Preguntamos a quen deseña explotacións agrarias. Non se suelen instalar, sí que se suelen instalar moito en parcelas de alta montaña. Cada concello é o que di se pode ou non se pode utilizar. Despois sí que hai normativas e decretos de benestar animal que din non proíben expresamente a utilización de arame de espiño, pero sí que proíben a utilización de materiais de peche que sean punzantes ou cortantes. Se nos temos que atingir realmente ao que di o decreto, habería que retiralos. Agora úsase máis a malla gandeira, pero para que sexa eficaz na protección do gando, terá que ir electrificada. Un máximo de 5 joules e 10.000 voltios para utilizar unha correcta posta a terra e emisión por pulsos. O máximo que se podería pasar sería, sempre que se utilice un pastor homologado con esa máxima potencia, levar un calambrazo ou non existiría ningún risco para a xente, non? E sexa unha instalación fixa ou un pastor móvil, terá que estar sinalizada para advertir de que leva corrente. Estamos a 23 de maio, xa está ben entrada esta estación, e ademais con boas temperaturas, e como cada primavera, as denominacións de orixe vitivinícolas abren as súas portas. Esta fin de semana, adegas da Ribeira Sacra, pero tamén das Rías Baixas, organizan diferentes visitas guiadas de balde e tamén lle engaden outras actividades moi atractivas. Entramos nesta adega do Val do Salnés co grupo que se anotou para participar nas xornadas de portas abertas na ruta das Rías Baixas. Entre este venres e mañá domingo están previstas unha dúcia de actividades diferentes ao redor do viño. No noso caso, nos celebramos un evento que é a visita a Cambados de Ramón Cabanillas e Francisco da Sorei, falando da historia de Albariño a través destas importantes figuras de Cambados. Aquí nesta adega familiar que cultiva 50 hectáreas de viñedo, os visitantes reciben explicacións sobre o traballo e a cultura no Val do Salnés. Daremoslle a cata de 3 viños, 2 viños do ano 1953 Pazo Torrado e Nai e Señora, inspirados na cultura de Cambados. E así mesmo unha das nosas elaboracións especiais, selección privada. Algúns acoden por primeira vez a estas xornadas, pero outros repiten. Sí, os nosos amigos non é segunda. Sí, claro. Unha forma de pasar o día, que coñecer sitios novos. No noso caso xa é unha tradición, porque vimos todos os anos. Están moi ben, xa chega o mes de maio e hai que vir ás xornadas de portas abertas. Moi ben, moi interesante, unha experiencia moi bonita, a adega moi, preciosísima e ademais acompáñanos que temos un día espectacular, moi ben, e o viño moi bo. Gustános moito, está fantástico, pero gustaríanos que fose durante máis tempo, non só durante un mes, unha soa visita que é moi escasa. A visita prolóngase coa cata noutra bodega e remata cunha viaxe en catamarán pola ría da Arousa.
Pois ata aquí as historias do Galicia Noticias, que xa viron que estiveron marcadas sobre todo por estas altas temperaturas, esta primavera que casi parece verán. A información continúa na Galega co Telexornal, pero antes van quedar coa previsión meteorolóxica de Xesús Peleteiro. Nos volvemos mañá, que pasen boa tarde.